este hermosísimo recibimiento aquí en la Plaza Mayor de Ourense para nós. A tarde de hoxe está realmente moi agradada porque temos unhas lembranzas perfectas e preciosas do noso paso por Ourense, desde os primeiros discos que presentamos en lugares emblemáticos do Casco Vello, como Miudiño, nos baños do car, por certo, hai imaxes gráficas de cando que se dura moitos anos estaba ritando o seu camiño ata concertos extraordinarios como a Universidade, onde o principal e moi especialmente a noite que compartimos há uns anos coa coral de Luada, esta hermosísima Praza Mayor Mayoranda, que son os objetivos de outros, unha das mellores corales do noso país. Por eso estar aquí esta noite para nós é unha noite moi especial, imos cargados de gañas de faceros pasar unha moi boa noite, todas esas lembranzas e ver a praza ateigada recibídonos con este calor e o que fai que esta noite precisora ver o mundo Quinta Canto, benvido! Vamos
Moitísimas grazas. Queremos ademais esta noite agradecer novamente ao Concello de Ourense que fixera posible o concerto de Pisadura nesta penosísima Praza Maior, unha Praza Maior apegada de xente disposta a pasar moi bo rato con Pisadura. Esta noite parece escoitar na súa integridade o noso último novo traballo que tuve ser con este tema que vamos a facer indagando. E neste traballo hai un tema que está especialmente dedicado a todas as agrupacións, gaiteiros, paneteiras, corais, xentes do baile, que se dedican a levar a música galega, as festas e as romarías do noso país. Nos queremos agradecer e queremos divulgar o feito de que festas importantísimas que nos Ourense se presenta de música galega, así que música galega para as festas e para as romarías, para todos eles, este pasoal do gaiteiro de San Roque.